Chámome Carmen, pertenezco á empresa Ribadulla, somos 4 irmáos. Estamos no concello de Vedra, na aldea de Ribadulla, dedicámonos ao sector da avicultura. O estar no medio rural diferenciase moito a estar en unha ciudad porque tes outras ventaxas. Incluso a hora de conciliación familiar xe é máis fácil. Na nosa empresa, os puestos intermedios están todos en mans de mulleres. A gran maioría rurales, que son daqui da zona, son as que teñen a experiencia e son as que chegaron a estar en puestos de responsabilidade. Sempre buscamos que o produto fose o máis saludable posible. Temos unha veterinaria que se chama Raquel, que tan pronto chegou, fai 7 anos que está con nós, sacou automáticamente todo tipo de antibióticos. Aquí se usan produtos naturales. Este tipo de produción, lógicamente, sería inviable en unha macrogranxa, por eso os avicultores todos son empresas familiares, pequenas explotacións, eso permítenos levarlle un seguimento moi minucioso para poder facer este produto. Tuvemos a suerte de empezar ca empresa de Gadis, empezamos unha relación moi cercana e cada vez a relación é mellor. Nos dá sempre unha estabilidade desde os inicios e nos permite crecer xuntos e que vamos moito da man. Temos moita suerte con eles, nos están axudando moito.